Bueno, nos viñamos, cando digo nos me refiro ao Partido Comunista de Galicia, as Comisións Obreiras, organizando manifestacións pola democracia en Vigo desde que empezou a haber convocatorias deste estilo, é dicir, digamos, unha década antes da transición, non? O que pasa que esta é unha manifestación que convocamos nunha circunstancia, en un contexto moi especial, porque xa foran 6 meses antes as primeiras eleccións democráticas. Facía un ano que o Partido Comunista era legal, non? E logo, o 23 de outubre, Tarradellas, pois, volvera do exilio e dixer aquilo, xa estou aquí, non? E se instalou a Generalitat Provisional en Cataluña. De maneira que entre as primeiras eleccións democráticas e a Constitución de 1978, pois, polas presas do propio cambio da dictadura á democracia, pois se plantea o problema, digamos, da plurinacionalidade de España, non? É dicir, de como sería, dende o punto de vista das súas nacionalidades e rexións, a democracia recén estrenada. Eu creo que Cataluña tiña un punto de partida moi, moi, moi favorable pola súa historia, polo peso ali dos seus movimentos sociais, que eran moi, moi catalanistas, e o que pensábamos era necesario é que Galicia fixera oír a súa voz, non? Nese momento. Por tanto, é un contexto moi especial, e Vigo era o lugar máis axeitado porque é donde tiñamos máis tradición e máis base social na loita antifranquista. A mí ocurriuseme pois falalo con Víctor Moro e Valentín Paz Andrade, que estive cos que constituíramos a Xunta Democrática de Vigo nos últimos anos da clandestinidade. Tivemos unha cita no despacho de Valentín en García Barbón, e a partir dese primeiro acordo pois fixemos unha plataforma para organizar o 4 de Nadal, unha data que, en fin, se me ocurriu e logo cadrou con esa mesma convocatoria para o mesmo día en Andalucía, por estes misterios daqueles tempos onde todo se improvisaba sobre a marcha. Especial, non? Escolleuse ese día, era a conxuntura, pedía que os que aspirábamos a nacionalidades e rexións, que aspirábamos a autonomía, que tiñamos que exixilo con enerxía dende a rúa, pois había que facelo nese momento. Cadrou así, e se buscou un domingo, e quedou así, o 4 de Nadal. A min, desde logo, ninguén me dixo a data, se me ocurriu, decía que constituímos o que logo se chamaría unha plataforma, xuntando que fora a Xunta Democrática de Vigo e a Táboa Democrática de Vigo, na que nos estábamos co PSOE, non? E facendo un grande esforzo cara ás institucións, porque, claro, se trataba, e os medios de prensa, se trataba de organizar a primeira grande manifestación en democracia. De efecto, tiña un contido concreto, que é a reivindicación de autonomía, pero eu creo que foi tamén a celebración da democracia en Vigo, non? É dicir, a celebración do éxito da transición da dictadura á democracia nunha cidade que donde houve dende os anos 60 moito sacrificio na loita contra a dictadura, sobre todo por parte dos traballadores. Tiñamos un local para, sobre todo, repartir as bandeiriñas de Galicia. Fixéronse un pequenas tamén para poñer nas casas, fixéronse unha grande, enorme,
gracias á xestión de Manolo Soto, que traballara nunha empresa textil en Porriño, e ali se instalou en Colón, á altura máis ou menos do Cine Fraga, nun localciño a comisión de organización do 4 de Nadal, non? Onde pois eso se levaban as tarefas prácticas. Logo a dirección, digamos, política da plataforma, pois nos xuntábamos en diversos lugares e facíamos toda unha serie de xestións. As que foron fundamentais nese momento foi pois eso, o Concello, o Goberno Civil e eu diría o Club de Fútbol Celta, inda que sei que estou falando de institucións de sentido moi diferente. A ver, agora vou. Por parte do Concello, porque Andrés García Pichér, o grande alcalde da Transición, Xoaquín, perdón, sí, Xoaquín García Pichér, o grande alcalde da Transición, nos facilitou a organización, eu diría máis. O sea, se puso con nós a cabeza da organización do 4 Nadal, puso a nosa disposición todos os recursos do Concello, que xa estaba no lugar actual, non? E por eso que foi por primeira vez se paralizou todo o tráfico no itinerario que sería dende a Vía Norte ata o Náutico, etcétera, e se puxeron os medios, en fin, policiales de todo tipo para que por parte do Concello para que a manifestación pudera ser eso, que foi enormemente masiva. Eu fixen contacto con Gervasio, perdón, Martínez Villaseñor, que foi alcalde, perdón, gobernador de civil de Pontevedra no ano 76 e 77. Xa o coñecía porque no ano 66, cando organizamos aínda na clandestinidade a organización, perdón, a manifestación da Amnistía en Vigo, que tamén nese momento pasaba agora coa autonomía, pois había toda unha serie de manifestacións por toda España exixindo a amnistía. Digamos que o lema das nosas movilizacións era Libertade, Amnistía, Estatuto de Autonomía, non? E eso se cantaba unha e outra vez, continuamente, estaba nos panfletos, estaba na nosa documentación, e era o que estaba asumido por ese sector da poboación galega e española, uns millóns, uns tres, se cadra, 4 millóns, que nos estaban movilizando pola democracia. Bueno, entón, cando a manifestación de amnistía, eu falando con Gervasio, pois logramos que el reconocera o partido como interlocutor e nos facilitou todo para a organización da manifestación da amnistía, que tamén rematou no na explanada do Náutico, sin presencia da forza pública, a pesar de que estábamos na clandestinidade, co compromiso de encargarnos nos, digamos, do orden público, que non houve ningún problema do orden público, porque ao non estar a policía, pois naturalmente non houve ningún problema de orden público. Aquelo foi unha manifestación pequena, obreira, fundamentalmente comparada co 4 de Nadal, que supón a grande manifestación onde, ademais de traballadores, participa a clase media de Vigo. É dicir, a clase media de Vigo se incorpora á loita na rúa, digamos, pola democracia o 4 de Nadal de 1977. Entón, co apoio do Concello, co apoio do Goberno Civil, pois por iniciativa de Finao Suso Cano, que estaba na comisión de organización e tiña unhas ideas moi brillantes, pois houbo unha xuntanza co Celta e os xogadores sacaron esa grande bandeira ao campo e ali se cantou por primeira vez o himno galego nun campo de fútbol. Agora ven de facerse na Coruña por parte da afición tanto viguesa como coruñesa, se non me equivoco. Así é certo. Entón, tamén contamos co apoio dos medios de comunicación. Eso era viña de moi atrás, porque xa en casi todos os medios había xornalistas democráticos como Xerardo González Martín, como Rodrigo Varela, etcétera, e outros que nos estaban apoiando cando nos estábamos na clandestinidade, protexendo ás veces tamén
da represión, pero bueno, que o cambio respecto do Catro Nadal é que ademais da Voz de Galicia, que naquela época con Francisco Pillao tiña unha actitud de vanguarda na loita pola democracia, como todos sabemos, pois aparte de iso tamén o Faro de Vigo con Landeira e el Pueblo Gallego ali onde estaba Orío e outros, pois tamén se sumaron, polo tanto tivemos un apoio dos medios de comunicación moi excepcional en relación coas manifestacións que hasta ese momento se fixeran. No ano 76, e sei no ben porque o día anterior casei polo civil con Mariluz no xuzgado ali no Alameda e o día 26 de xuño. Entonces debeu ser o día 27 de xuño de 1976. Bueno, e entón sabemos xa, ou sábese por parte de algúns tamén pola túa parte, porque polo menos na casa oíches falar cando eras rapaz desto, ¿no? Que bueno, a Voz de Galicia titulou agora acabamos de recordalo porque vimos de recoller o vides de enviarnos o especial sobre o 135 aniversario e aí aparece unha foto de esa cabeceira moi excepcional constituída polos membros máis destacados desa plataforma de partidos con comisións obreras que organizamos a manifestación. Inmediatamente detrás ven unha enorme camparta tamén do Partido Comunista de Galicia, que foi, digamos, a forza organizativa que nos permitiu chegar a todos os barrios e a todas as fábricas de Vigo xunto con comisións obreiras. Démonos de conta que en aquel momento no PCG tiñamos 800 afiliados militantes en Vigo que non tiña ningún partido, tiñan moita experiencia en este tipo de actividade, ¿no? Entón, aí xa digo, está, en fin, digamos, o secreto da organización, da manifestación e no apoio unánime institucional, mediático, que conseguimos, pois, tamén o éxito de convocatoria, etc. A manifestación cando chegamos ao final ali ao Náutico, se leu o comunicado, etc., nos juntamos os da cabeceira no como tiñamos por costume tamén ali no Bahía, e Manolo Soto preguntoume: Carlos, me din os xornalistas que cifra poñemos, e a verdade, dun anxeito totalmente improvisado, dixen eu, pensei eu, os habitantes de Vigo naquel momento, máis o que ahora chamamos Gran Vigo, como aquí está todo Vigo, pois dixen 300.000, e quedou 300.000. Cando, bueno, habería que hoxe facer unha conta máis científica, non? Pero con todo, decía que vos nesa recopilación de portadas da Voz de Galicia decía desa manifestación máis gigantesca da historia de Galicia. Eu creo que para Vigo foi certo, desde logo, e para Galicia probablemente tamén. Penso que había máis xente que ou nunca máis, por exemplo, en outra, ¿no? Entón, nese sentido, que sentimos, ¿no? o día da manifestación? Primeiro, eu por primeira vez de tantas manifestacións que organicei ali en Vigo, por primeira vez indo a cara a Urzai arriba, bueno, José Antonio, a ver, naquela época, Primo de Rivera, indo cara arriba, unha morea de xente que subía, ¿no? Unha morea de xente, non había tráfico, estaba paralizado todo itinerario, etc. Bueno, e logo, cando constituímos a cabeceira ali entre Urzai e Vía Norte, a altura da estación de Renfe, e fomos baixando, atopábamos que estaban as aceras cheas de xente, e conforme nos achegábamos máis cara ao Náutico, viña toda a xente dos participantes detrás, os das aceras, e había xente xa esperando para sumarse. E cando chega a cabeceira ao Náutico, nos atopamos que aínda non salira
toda a xente concentrada en Urzáiz á altura da estación de ferrocarril. O cual quer decir que habría que contarose de maneira máis así rigurosa canta xente entra entre Vía Norte e o Náutico dando por cheo todo por pois todo o recorrido. Xa dicía que ali estaban por primeira vez os traballadores das empresas que xa tiñan práctica desto, pero non dunha maneira tan numerosa, pero si había unha gran experiencia en condicións moito máis difíciles. Xa digo que a policía armada aínda daquela non apareceu polo acordo que polo pacto que tiña co gobernador civil, que logo Gervasio foi diputado, senador de UCD, de AP, de Coalición Popular, en fin, non o volvín ver dende aquel momento histórico, non? Sí, bueno, pero xa che digo que os que estábamos ali ou éramos fóramos da Xunta Democrática ou fóramos da Táboa Democrática, non algunha adhesión máis. Non recordo se estaba Illa Couto, pero estaba Alfonso Zulueta a título individual, pero non era eso, eran os representantes, porque Víctor e Valentín estaban na Xunta, menos, claro, García Pichel, que estaba como alcalde, Soto, Panchulo, estaban na Táboa Democrática, etc. Había xente tamén de algún partido, penso que de MC, de PT, etc. Pero máis ou menos os que estábamos na plataforma organizadora, que foi unha especie de fusión que fixemos das dúas que se sucedera unha a outra, primeiro a Xunta Democrática e logo a Táboa Democrática. Bueno, eu creo que máis ben é a cabeceira unha expresión das forzas que organizaron políticas e das persoas que organizaron a manifestación e a conquista da autonomía en Vigo. Non, a Xunta deixa de existir un momento dado e creamos, está tamén Alfonso Álvarez Gándara, que estaba nas dúas plataformas, que estuvo en todo isto, e unha vez fenecida a Xunta Democrática, porque cumpliu a súa función, foi sustituída de alguna maneira pola Táboa Democrática. Non sei se hubo algún momento de coincidencia que nos teñamos que estar nunha ou noutra, non? Digamos que a máis foi máis representativa social, política, culturalmente a Xunta Democrática que a Táboa, que era máis, digamos, unha plataforma de partidos, comprendes? De entidade menor. Eu creo que por eso cando nos planteamos organizar isto, primeiro falamos falei eu con Valentín e con Víctor Moro, porque eran, digamos, os ponentes que estaban na Xunta Democrática a título individual representando os sectores non obreiros, vamos, do movemento democrático. Oye, gracias, porque, bueno, pasados 40 anos, pensando eu unha valoración sobre o 4 de Nadal, non se me ocurre nada distinto do que dixen esas declaracións
que tú me comentas. Eu creo que engadindo eso, é unha celebración festiva da democracia en Vigo e o que en función de que se trata dunha manifestación de Galicia pola autonomía, pois é unha mostrada de identidade nacional e que ademais como os partidos a partir dese momento todos asumen de alguna maneira o ideario galeguista. Nos viñamos defendendo en solitario a recuperación do Estatuto de Autonomía de 1936, pero parece ser como sentíamos que non íbamos a ser tidos en conta dende Madrid no momento de articular o Estado das Autonomías como non merecíamos. De aí a importancia de esta manifestación, que era evidentemente democrática, pero moi identitaria, que demostrou ante toda España o grao de conciencia galeguista e autonomista que existía en Galicia. ¿Comprendes? Eso é moi importante. E a partir de aí nos gañamos estar no, na construción do Estado de Autonomía ao mesmo nivel que Euskadi e que Cataluña. Aínda que para eso fixo falta unha segunda manifestación 2 anos despois, o 4 de Nadal de 1979, a que se chamou a manifestación do Aldrase, porque existía en Madrid a idea de dar unha construción do Estado das Autonomías, dar un lugar de privilexio destacado a Cataluña e a País Vasco e deixar a Galicia pois entre as rexións españolas nunha para unha segunda fase da construción do Estado das Autonomías. Entón tivemos que volver a manifestarnos, non con tanta xente. Recordo do 4 Nadal de 1979 un mitin que demos da primeira planta do edificio do Concello, ali na explanada, que serviu de recordatorio para todos dentro e fora de Galicia de que non nos contentaríamos se non formábamos parte do pelotón de cabeza no momento de articular institucionalmente a plurinacionalidade española. E así aparece na Constitución, no artigo 151, como as tres nacionalidades históricas. Esta é a terminoloxía da Constitución. Algúns se esquecen de que na Constitución se fala da nación española, pero se fala tamén das nacionalidades, e aparecemos os tres na vía rápida de acceso á autonomía. Eso foi unha gran conquista, resultas non de negociacións por enriba, senón de mobilización por embaixo. A min, eu lamento bastante que na historia de como Galicia cede a autonomía, pois, ás veces, algúns dos políticos que empezaron a... Algúns estaban desde antes, outros se... Empezaron a actuar políticamente despois da transición no Parlamento Galego, na Xunta de Galicia, pois simplemente se esquecen interesadamente, en algúns casos, por desmemoria en outro, de que Galicia tivo o seu estatuto gracias á mobilización da sociedade civil en primeiro lugar. Logo tivemos o Pacto do Estado, as negociacións do Estatuto, pero non teríamos Xunta preautonómica con Antonio Rosón e a colaboración moi activa de Santiago Álvarez do Partido Comunista de Galicia no ano 1979, se non hubéramos feito as grandes manifestacións do 4 Nadal de 1977-1979. Que queres que che diga? Isto é a historia lamentable de como se contou a transición, sobre todo a partir do vídeo de Victoria Prego publicado no ano 1995, onde se ofrece unha explicación da transición da dictadura a democracia como un pacto nas alturas entre determinadas personalidades, é dicir, como un pacto de élites, esquecendo pois toda a mobilización social que houbo, donde non só para conseguir a autonomía, senón para conseguir a democracia en xeneral,
pois hubiera sido imposible sin toda esa movilización. E eso se esquece e aí veñen pois moitas penalidades, porque eso supón tamén un esquecemento da memoria histórica, non me refiro ao desaparecido da Guerra Civil, senón a memoria histórica de todos os represaliados xenerados pola dictadura ata o ano 1977, incluso en algúns casos no 78, que con excepción do País Vasco están onde houve unha lei sobre o tema do que ali dunha maneira eufemística se chamaron os excesos policiales, etc. E eso a memoria histórica chegou hasta o momento da conquista democrática, e eso é o que con máis claridade explica como se conseguiu a democracia, que houbo evidentemente pactos, entre outras cousas porque estábamos nunha situación sin salida, os antifranquistas non éramos capaces de derrubar a dictadura e acceder á democracia a través dunha acción social, por la represión e polo medo que existía aínda dende a Guerra Civil, e o réxime non era capaz, por outro lado, de sosterse de maneira indefinida ante toda a manifestación na rúa e de diferentes estamentos pola democracia. Hubo que pactar, etc., pero non ao precio, tal como se fixo, de esquecer pois que a democracia foi conquistada por esos millóns de españoles que nos movilizamos, non? E neste caso polos centros de Galicia que nos movilizamos en Galicia e que non nos sentimos representados nesa foto que as institucións e algúns medios de comunicación siguen dando do que foi o cambio histórico da dictadura a democracia en España. Sí. Pois sí, mira, o canto do venceremos nós, obviamente o tiñamos organizado cando subimos á tribuna no náutico. Pois nos conmoveu tremendamente, foi o signo de victoria para nós, é como decir, vencimos, non? Pero tamén che digo que me emociona máis agora que hai 40 anos, porque, mira, estábamos tan na batalla que simplemente era poñer, digamos, a folla de loureiro en riba do edificio, non? Porque, sabes que eu ainda estuvo Joan Baez, non hai moito aquí en Santiago, cantou nos, eu creo que cantou nos aquí. Claro, é unha canción moi triste, non? É dicir, moi enormemente pesimista, e que realmente un pouco depresiva, é dicir, estábamos na loita e decíamos venceremos nos, que parece que chorábamos, non? Entonces, naquel momento, con tantísima xente a noso redor, era decir vencimos, ¿no? Por eso digo que sobre o tema de como se conta a transición, pero vencimos, polo menos, na consecución das libertades, da amnistía, dos estatuto de autonomía, que eran as nosas reivindicacións principales. Non nos podíamos imaginar que a amnistía iba a servir para tapar os delitos franquistas, pero bueno, esas son cousas que se foron sabendo posteriormente, ¿no? Pero de todas as maneiras, naquel momento nos sentíamos triunfales, ¿no?
Sí, ¿quién se puso nervioso? Ah, don Jaime, la verdad que era la primera vez que alguien me informa de eso. Che, xuro de verdad, no sabía o leí no sé un momento y pero bueno, date cuenta que había sectores conservadores. Don Jaime y yo, además, con él trabajamos mucho porque eu organicei con él parte da campaña do Sí ao Estatuto en 1981. Recordo que fixemos un acto en Castrelos, fantástico, no auditorio de Castrelos, e con Saimen, aparte de que fora profesor meu, en peritos e todo eso, pois tivemos moita colaboración, e non era, me recordo que era, falaban moito, porque por os intereses da teoría da nación, de Borjov, un bolchevique ruso xudeo que él lle gustaba moito porque teorizou sobre a base material do fenómeno nacional, non era así unha persona antimarxista nin anti nada, non? No sentido conservador, eu teño del o mellor recordo como e ademais como porque foi probablemente en Vigo o dirixente, digamos, nacionalista que máis aportou a transición da dictadura da democracia. Estaba na cabeceira tamén Alfonso Zulueta, logo presidente do Consello Coltero. Pero creo que Xaime foi a quen máis aportou neses momentos finales a través dos partidos que tiña o Partido Galego Socialdemócrata, o Partido Popular Galego e pola súa propia personalidade, date de conta que el viña, digamos, dese galeguismo cultural, pero tamén no tamén despois de Valentín Paz Andrade, todo hai que decilo, tamén el se pasou a un galeguismo político que foi moi importante no momento da transición porque non a rematou aquí, no ano seguinte tivemos o referéndum constitucional, non? No ano 78, no 79 o segundo catro de Nadal e logo no 81, no 81 o referéndum pola autonomía, é dicir, e aí seguimos colaborando práctica máis ou menos todos os sectores que tiñamos pertenecido anteriormente a Xunta e a Táboa Democrática con algunha anexión máis e mantivemos esos contactos ata que rematou o proceso da transición en Galicia co referéndum pola autonomía en 1981 que, como sabemos, hoxendía pois, se salienta moito, pois claro que a recuperación de alguna forma do Estatuto do 36, que era o que significaba pancarta. Pero, en fin, esas son pequenas anécdotas, a digo, porque a colaboración con Illa Couto foi moi estreita hasta o final da transición en Galicia, que remata en 1981 co Estatuto. Logo, no ano... Logo ven o 23, digo, 23F, e aí entramos a noutra fase moi distinta. Mira, realmente o que decíamos antes é que hubo un esquecemento involuntario e voluntario tamén é interesado. Date conta que os partidos que protagonizamos a transición, digamos, logo quedamos nun segundo lugar. Bueno, eu logo, cos anos, deixei a actividade política, en fin, xa deixei hai máis de 30 anos, non? Pero quero decir que os novos partidos, ou algún que estaba de antes pero que non participara na loita pola autonomía, interesadamente se esqueceron da mobilización pola mesma autonomía. É dicir, eu estou por ver que a Xunta de Galicia ou o Parlamento Autonómico diga algún día algo sobre o 4 de Nadal de 1977.
E non din nada. Por que? Porque son desmemoriados? Non, porque non lles interesa, porque a maior parte dos grupos que están aí representados e que votamos e eso, pois non xogaron un papel relevante na transición. Uns porque estaban na máis pura clandestinidade, digamos, decirlo. E outros simplemente porque non existían ou xogaban un papel testimonial como o PSOE hasta a transición, no? E bueno, o CD naturalmente e logo o Partido Popular, pois si reivindican esa transición como un pacto entre élites, en fin, porque eles estaban ademais do outro lado. Naquel momento. Polo tanto, é así, a memoria se perde porque os protagonistas un pouco van desaparecendo, non? Pero aquí desaparecen políticamente, non físicamente, porque estamos aquí, a grande maioría. Si repasamos desa cabeceira do 4 de Nadal os que non están, pois, bueno, son algún poucos, por desgracia. Pero a maioría estamos. Sí. Antonio López, non, debe estar mal, non lo recordo. Sí. Así. Sí, recordo que ademais da xente das plataformas, o que decía antes da Xunta de Taboa, incorporáramos xente de UCD, non estaba ninguén de Alianza Popular. No, porque logo eu recordo de ter falado con eles, pero xa supoño que eso sería para o tema posteriormente. E entonces, claro, recuperamos a representantes de UCD, no, porque xa foran as primeiras eleccións, pero digo que o motor foramos as plataformas, porque eso non sale do ceo, incorporamos a todo o mundo que pudiera ter algún interés e algunha relevancia con Rivas. Aínda traballamos e con todos os que mencionaches de UCD, aínda traballamos logo nas fases seguintes, é dicir, de Constitución e de Estatuto, porque tivemos que organizar o sí a Constitución e o sí a Estatuto posteriormente. Sí, claro. E gran amigo, ademais. Home, claro. Sí, bueno, había que verlo naqueles anos, ¿no? Mira, date conta que éramos todos moi novos. Eu tiña 31 anos. Sí. Éramos todos, e os que eran, bueno, era dos máis novos, ¿no? Pero éramos os máis novos, éramos os que estábamos organizando todo. E logo, os que eran un pouco maior, habría que ver, pero tampouco creas tú que edad teña Valentín, no, no, no sei, é que pasaron 40 anos, ainda morreu un, ¿eh? Pois eso, a mellor, os maiores. Naquel momento, o sea, imagínate, éramos unha xeneración moi nova e os que estábamos máis activos aínda éramos máis novos, xa che digo. Eu tiña 31 anos. Bueno, pois te tiñas 12 anos, pero mira, o tema, volvendo ao tema de que hai que recuperar a memoria da transición vista dende en baixo. É que ti tiñas 12 anos naquel momento, pero bueno, a través da familia, aos 12 anos has de ter un grado de conciencia, etc. Pero os que nacen despois en democracia, é que non lle sona, nin ninguén lle fala diso, porque cando se fala da transición, se fala institucionalmente nada máis. Da Xunta preautonómica, da Xunta do primeiro Parlamento, etc. Ninguén fala, eso parece caído do ceo. E se insiste nesa idea de que algo caído do ceo. E o ceo era o rei Juan Carlos, Adolfo Suárez,
Felipe González, Santiago Carrillo, que estaba tamén nas reunións, e o resto non nos sentimos representados como protagonistas. E xa che digo, eu non me sinto representado tampouco como historiador, porque de alguna maneira é esquecer gran parte da historia da transición cando se obvian os movimentos sociais nunha época, ademais, donde realmente tiña, diríamos hoxe, moito mérito, porque por nada se acusaban de propaganda ilegal, manifestación ilícita, ou decir cousas que non se poden decir porque non había liberdade de expresión. Entón, aquí é que non teremos unha democracia plena ata que a memoria histórica chegue ata 1977, ¿no? E non só polo tema dos que fomos represaliados, que eso sería cuestión menor, ¿no? Sino polo tema de que a xente, a sociedade non sabe de onde ven. O sea, os que nacen en democracia creen, saben, porque saben que non hubo sempre democracia, sabe que hubo unha dictadura e todo eso, pero actúan como si a democracia pois caera do ceo, non? E xunto coas limitacións que tuvo ao pacto de transición, porque nós e o PSOE e todos, polo menos de boca para fora, estaba todo o mundo por unha ruptura democrática, etc. Logo hubo que negociarla, hubo que facer concesións, había moita presión militar, moita presión militar que limitou, digamos, o alcance da Constitución. E que claro, que ahora daquelas aqueles barros eses lodos, non esa porque ahora pues se ven máis claras todas esas insuficiencias dunha democracia e dunha constitución que non se desenvolveu nos últimos 40 anos, pero bueno, parece que está habendo bastantes voces que sobre a necesidade de actualizar a Constitución, aquela se fixo baixo unha presión militar e dos sectores franquistas fortísimo, ¿no? Fortísimo. E entonces que se esqueza esa presión exterior e sobre todo esta chea de xente, como vimos, estamos falando do 4 de Nadal, que deu a súa contribución. É ben certo, o 4 de Nadal non corría o risco, porque non había policía na rúa, non? Pero é igual, con todo ten un enorme mérito, porque hoxe en democracia non é tan habitual como se pensa, pois deixar as tareas diarias e ir a unha manifestación. E daquela realmente se demostrou, non só polo que tivo de conciencia democrática, tamén polo que tivo de conciencia galeguista e autonomista, o que pensaba Vigo realmente. E sin eso, Galicia sería unha autonomía de segundo orden, e os recoñecementos que teñen que ver coa lingua e coa nosa historia e identidade, pois non estarían no nivel que estiveron sin que a xente se manifestara, non? Ay, cada día, porque mira, levamos vivindo aquí en Santiago, digamos, eu que sei, 25 anos, ¿no? E entonces vou a Vigo de cando en vez, bueno, antes xamos reuniñada e antes, pero antes iba máis, ahora menos, e cada vez non podes evitar recorrer aqueles anos, porque no, son rúas que non vexo, non polas que non paso diariamente, ¿no? E claro, me asombra os cambios que houve en Vigo, e eu sigo vendo pois a masa de xente que pedindo liberdade, amnistía, estatuto de autonomía, ¿no? naquel momento, mas era moi festiva, non como agora, que lo era cantar, etcétera, e pasalo ben desde o momento que se poden facer as manifestacións con autorización, digamos, policial.